seu título é O Móvil. E se chama Mencía Fernández, Morgan Rojas e Diego Vázquez. ¡Fuerte aplauso! Hola! Bo día ou boas tardes, non sei. Estou confusa, non tomei con a cama esta mañá. Estou... Que fa? Sinto, é que acabo de capturar o final. O móvil, vicio ou necesidade? Que gran dilema. Eu creo que vicio. Necesidade. Vicio. Necesidade. Non, pero non é necesario. Que sí, que sí. O vicio non é... O WhatsApp. Non, o WhatsApp non é Instagram. Xa está, claramente dice, o 107% da poboación morre cada ano por... Que te pasa? Foi meu amigo. Será porque te pasas todo o día con vos. Ten razón, debe ser unha enfermidade... Claro, estás viciado. Porque é un vicio, é un vicio, é un vicio. Non creo... Sinto. Es que teño unha gran noticia. Mulleres, homes e viceversa. O rubio subiu un novo vídeo. Chicos, eu non podo velo, non teño datos. Os datos, un medio público buscado pola policía. Eu creo que se reencarnase noutro obxeto serían un cigarro, porque coméntase a utilizalos en 2 segundos acabados. Que? A min ten matarnos en a min tamén. Que dis? Non consigo. Seguir hablando. Se queres te comparto wifi. Confesional? A min tamén podes no contracional, non é que no móvil non estou viciado, estás viciado, que é contracional. Sabíao. Necesitades os datos porque necesitades a wifi, porque necesitades o móvil, porque é unha necesidade. Eu sempre teño a todo. Creo que sí, o segredo de Victoria. É que ten tarifa ilimitada. Victoria sí. Espera, non